Converter a Alameda de Pontevedra nunha gran Alameda europea. Ese é o obxectivo do Instituto Valle Inclán con motivo da celebración o vindeiro 9 de maio do Día de Europa. Os alumnos de cuarto da ESO, coa colaboración de diferentes artistas da cidade, adornarán 29 árbores para que cada unha delas represente un país. Nos chegamos aquí un pouco, xuntámonos con eles nunha primeira reunión e fixemos o que foi, por así decirlo, unha tormenta de ideas. Empezaron a sair moitas cousas que serviron non só a eles para coñecer os países, que xa os coñecen ben, senón tamén para nós, porque ao final os que saímos máis enriquecidos destas cousas, como digo, sempre somos os que nos chaman artistas, non? Unha actividade moi enriquecedora para ver como os rapaces teñen realmente un interese por aprender cousas novas, por participar, por aportar un punto de vista diferente e darlles un pouco este espazo e esta voz para crear que, pois, cando están no instituto, pois, probablemente non teñan esta liberdade nin este tempo para facer o que les realmente sinten, non? Arredor de 120 alumnos do centro están implicados neste proxecto, co que se pretende estimular o coñecemento de Europa e das súas institucións entre a xente nova. Pensamos que colaborar con o Instituto Valle Inclán nesta proposta sería superinteresante, basicamente por crear esa diversidade, por crear esa ciudadanía activa, esa ciudadanía europea, por ter a posibilidade de que participantes e xóvenes de Galicia, de Pontevedra, pois teñan a posibilidade de coñecer, non, pois outras realidades como son as destes países distintos, non, da Unión Europea. Van a hablar de una temática que yo creo que es necesario recordar siempre para que no se nos olvide y no se vuelva a repetir, como fue la Segunda Guerra Mundial con toda la problemática de los judíos, el Holocausto. Y bueno, creo que la plasmación de ellos en el árbol es muy bonita, muy importante porque bueno, se llega a una reconciliación con ese pasado y a ese perdón, ¿no? Esta non é a única actividade organizada para celebrar o Día de Europa. Un concerto en diferentes linguas a cargo dos alumnos de segundo e terceiro da ESO, unha representación da obra Refuxiados no Teatro Principal ou un flash mob. Esas son algunhas accións que se levarán a cabo estes xoves para dar a coñecer as diferentes culturas e países de Europa dun xeito divertido e dinámico.